O Louvre volve estar no punto de mira. Unha inundación estragou unhas 400 obras do museo. É un novo golpe ao seu prestixio despois do roubo de xoias en outubro. Os empregados convocaron unha folga para denunciar a situación. A inundación non se fixo pública ata este domingo. Produciuse por unha fuga de auga procedente dunha tubería situada no teito dunha sala. Danou arredor de 400 obras e documentos, quedando algúns en estado irrecuperable. Pertencen á Biblioteca de Antigüidades Exipcias. Son fundamentalmente revistas de exiptoloxía e documentación científica empregadas por historiadores, investigadores e persoal do museo. Os operarios que traballaron esa noite puideron cortar a fuga de auga antes de que afectase a unha caixa eléctrica, o que provocaría danos maiores. Foi unha revista francesa especializada en arte a que revelou a información. Dende o Louvre comunicaron que non hai perdas irremediables, xa que se trata de documentación moi útil pero non única no mundo. Aseguraron que as pezas danadas seguirán un meticuloso proceso de secado, encadernación e restauración, e despois voltarán ás estanterías. A todo isto hai que engadir que esta mesma mañá os empregados do Louvre facían pública a convocatoria de folga polo deterioro do museo, as condicións de traballo e a falta de recursos. Será a partir do día 15 e podería prolongarse nos días seguintes.